cando eu era rapaz, e eu son de Porto de Mar, a merluza non se chamaba merluza, se chamaba pescada. Entón, o que hai que ver é que moitas veces en Portugal continúan as palabras que eran xenuínas nosas e que moitas veces se perderon. Pero tamén os portugueses teñen contaminación, si é que lle podemos chamar contaminación ao enriquecimento, moitas veces, que se produce nas linguas pola incorporación de vocablos e de términos de outras linguas, porque senón o galego tampouco existiría. Ou é que sempre se falou o galego en Galicia? Formouse a partir de algunha lingua originaria que foi incorporando, é dicir, as linguas son vivas, o que non se pode ter é unha fixación respecto de outra lingua, porque, claro, a mí me parece moi ben, e dice, bueno, o predominio do castelán, que tamén é español, pero que aparte de español tamén é colombiano, é argentino, etcétera, etcétera, o predominio do castelán sobre nós é normal, porque históricamente a súa influencia tamén a é, porque vivimos parellos a eso. Agora, o que non podemos é tamén desligarnos da nosa historia. Vamos, bueno, habría moito que falar de todo isto, pero bueno, podo te responder? Bueno, desculpa, todo tempo. Non, cando. O teu nome era, desculpa, que chamaste? Eu chamo Ok. Vamos ver. Se tú, por exemplo, apañas unha persoa do sul dos Estados Unidos a falar español, probablemente o seu español estés misturado co inglés. Por qué? Porque a lingua de poder nos Estados Unidos é o inglés. Na Galiza é exactamente igual, a lingua de poder é o castellano, quer dizer, hai certos ámbitos onde o galego non entra. Entón, a mistura é entre español e galego, chamalle portugués, está igual. Entón, do mesmo xeito que nos Estados Unidos, o lóxico, a priori, se fose falante de español, o lóxico sería que tivese como referencia outras variedades lingüísticas da mesma lingua que sexan que tiveron éxito. Se fose, por exemplo, un falante de español nos Ángeles, pois iría o español de Argentina, iría o español de México, iría o español de España. Entón, o que eu propoño para a Galiza exactamente o mesmo. Hai dúas variedades da nosa lingua que tiveron éxito. Son o galego de Portugal e o galego de Brasil. A mí parece máis lóxico ir ali e non inventar. Vas facendo exactamente o que faría se eu fose un falante de Spanglish no sur dos Estados Unidos. Complexo, é moito máis complicado que ese esquema que ti tratas de enmarcar. É moito máis complexo. Por exemplo, acabas de aludir ao portugués e ao brasileiro e aí hai unhas diferencias enormes. Como tú sabes, os acordos lingüísticos costou moito chegar a conseguilos, sobre todo porque os brasileiros non se ven identificados con moitas grafías e incluso con palabras e certa maneira de construir frases, isto que hai en Portugal. E iso sabemos nós, os galegos. Mas son a mesma lingua, sí ou non? Pero vamos a ver. Sí ou non, non hai respostas posibles. Pero onde se pon a diferencia? Pregunta aos falantes, simplemente. A sociedade algo terá que decir. Quenes son os que definen a lingua? Os filólogos? Falan a mesma lingua en... Ou é a sociedade? Ou é a sociedade? Pois, falan a mesma lingua en Australia do que en Inglaterra, sí ou non? Falan a mesma lingua en Andalucía que en Madrid, sí ou non? Eu creo que teñen un tronco común con variedades que se van facendo pouco a pouco. Mas son ou non son a mesma lingua? Igual o inglés europeo... Non, é certo. O inglés europeo, me refiro ao inglés que utiliza a Comunidade Económica Europea, ou se chamada Unión Europea, que o inglés de Inglaterra, por exemplo. Mas é a mesma lingua, sí ou non? Pregunto. Pero é que as cousas non se poden respostar con un sí ou con un non. Son moito máis complexas. E ese é o problema. As cousas non son nin sí, nin non. Son sí, non, e moitas outras 100.000 formas e matices que hai que ter en conta. Entón, a mí me parece que as cousas non se poden enmarcar como se estás enmarcando ti. É dicir, nós parece que estamos sometidos a un colonialismo que procede de Castela. Bueno, antes se decía o castelán, agora se está utilizando o termo español, e que somos uns total asoballados dentro dese. E iso tampouco é así. Permite, por introducir así algunha
puntualización ou precisión que me parece importante. Primeiro, ao interviniente que falou en primeiro lugar, é que reclamaba a reposición, se anotei ben, de un galego natural virxe de antes do franquismo. Mas, xurxo, aí o problema é que antes do franquismo, de galego natural virxe, nasti de plaste. Absolutamente nada. Ora, que houvese unha conservación do galego que aínda a min por idade me pode ser dado recordar, ou moito máis grande, moito máis alta que a actual, por suposto que sí, claro, porque todos os arietes da invasión do castelán ou do español como lingua oficial do Estado empuxaran menos do que hoxe o fan. Ou con exemplos prácticos e concretos, unha persoa como miña nai, que faleceu no ano pasado e que naceu o ano en que se fundaron as Irmandades da Fala, exactamente en 1916, na súa infancia, ela viveu na súa infancia nos primeiros anos monolingüe completamente galego-falante, viveu un diálogo cunha curmá onde ela, a curmá, quería convencer a miña nai, por tanto, isto sería nos primeiros anos 20, eran as dúas nenas, de que non dixese coello, de que había que dicer conexo, como dicían en Lalín. É dizer, aldea, unha aldea pequena, era e é, hoxe máis pequena do que era aínda daquela, con menos viciños, e a vila, o municipio era, supoño que o coñecedes de nome, polo menos Lalín. Entón era a vila, e era a inmediata dispensadora de asimilación ao castelán, de colonización lingüística. Entón, segundo contaba a miña nai, discutía como que hai que eso que hai que decir conexo. Sí, porque agora en Lalín a xente que sabe di conexo. É dizer, eso que eu denomino, en nomenclatura gramatical, galeguismo acomodaticio. É un intento de pacto entre o español e non é o castelanismo cheo, flagrante, Dios por Deus ou a Dios por a Deus ou geografía por xeografía, senón que intenta pactar aínda esa solución, non conexo por coello ou parexa por parella, etc. Isto estamos falando dos anos 20. Nos anos 50 si é certo que a mesma falante xa asimilada ao español ao ser mestra, esa mesma persoa, miña nai, en Céltigos, onde se fabrica unha auga mineral, Fonte Celta, perto a 30 km aproximadamente de Lugo, moi a 4 km de Sarria, por citarvos lugares máis coñecidos. Si é certo que un pequeno, na década dos 50, un alumno da escola, no momento de facer miña nai o rexistro, pregúntalle, como era obrigado daquela, claro, ¿cuántos años tienes? E o pequeniño respóndelle con toda naturalidade, brancos 2 e negros 3. Claro. O que levou a mí años, claro, años, os fillos da ovella, os que el tiña na súa casa, esos eran os años que el coñecía. O que levou a miña nai, por humanitarismo, obvio, a falarlle en galego, claro, para se facer entender, naturalmente nun galego, obviamente, prohibido totalmente aquela altura. Quero indicar con isto que a deterioración do código, a deterioración do galego é moi anterior ao franquismo, ao tempo da ditadura. Por iso insisto tanto na gradualidade.